Ola, somos Valeria, Clarís, Ander, Asier e Lía e hoxe vamos falarvos sobre o Entroido galego. O Entroido é un traballo que fixemos as nenas e nenos de terceiro, cuarto, quinto e sexto. Pero que é o Entroido? O Entroido é a festa máis enxebre de Galicia. Dependendo da zona, comarca ou do tempo histórico en que te atopes, esta festa pode chamar de 13 maneiras diferentes. Así como Entroido, Antroido, Antrodio, Introido. Eu tamén coñezo outros como Antudio, Entroido, Entudo e incluso Carnaval. Iso sí, chamemos como lle chamemos, o Entroido é cultura, é parte de nós, do que somos e da nosa tradición. É sinónimo de troula é diversión, sobre todo, ledicia compartida. Pero cantos entroidos se celebran en Galicia? En Galicia celebran 375 entroidos tradicionais, documentados en máis de 200 localizados. Os entroidos máis coñecidos de Galicia celebranse na provincia de Ourense. Ourense é unha provincia moi montañosa e ten moitas aldeas pequenas. Durante séculos estuvo illada máis que outras zonas, e iso axudou a conservar rituais antigos que noutros lugares se perderon ou se transformaron. Moitos entroidos de Ourense teñen orixe en ritos pagáns ligados ao fin do inverno, fertilidade da terra e espantar os malos espíritus. Ola, somos Leo, Alexis, Julia e Chiara e hoxe vamos presentar o Entroido de Verín. E onde está Verín, Chiara? Verín está no sur de Galicia, pegada a Portugal. Está na provincia de Ourense, con 13.956 habitantes. A figura do Entroido de Verín é o cigarrón e hoxe imos explicar o seu traxe. O que levan na cabeza chamase mitra, que é como o seu gorro. E tamén está o barbuqueixo, o que fai da barba do cigarrón. E outro é o pano, que se coloca nos ombros de decoración. O que máis aman os nenos é a zamarra, que levan na man e golpéanlle aos que non van disfrazados. Tamén están os cencerros, que os levan na cintura e avisan de que veñen. E poden chegar a pesar 12 kilogramos. Xa estamos na recta final, agora só nos quedan os podóns de cores, que son o que levan na cintura. Levan unhas medias e por enriba unhas ligas para axuxeitar as medias. Eu son de Verín e teño unha curiosidade. Cal? A curiosidade é que antes do Entroido bótase formigas coa fariña. E ata aquí o noso traballo, esperemos que vos gustase. E ata a próxima. Adeus! Hoxe ímos contar como o Entroido de Laza. Pero onde se atopan? Laza atópase en Galicia, na provincia de Ourense, na comarca de Verín. Cantos habitantes ten? Ten 1.156 habitantes. Cales son as figuras deste Entroido? Son os peliqueiros. Hoxe ímos contar como é o traxe dun peliqueiro. Na cabeza ten un gorro que se chama mitra e unha careta cunha barba de lebre. A pelica é a parte que levan debaixo da mitra. Na man levan un lacio que se chama zamarra, que usa para dar guiso aos nenos e adultos cando non veñen disfrazados. Os chocos que levan son para avisar a xente de que veñen os peliqueiros, porque fai moito ruido. Os fondóns son algodóns que levan pegados nos pantalóns. As ligas son pulseiras que levan pegadas nas medias. Os peliqueiros tamén levan medias e zapatos. As faixas son telas que levan no abdomen. Tamén teñen un pano. Así é como viste un peliqueiro. Poden chegar a custar ata 4.000 euros. Celebran o luns do rolleiro, no que as persoas tíranse trapos cheos de lama, nun xogo que chaman farrapada.
Pola tarde, na praza, lánzanse formigas. Vaya caos. Adeus. Veu a pantalla, trouxo patacas, que na súa terra hai nosa. Bos días, somos Nico, Adri, Alba, Martín e eu son Sofía e imos falar sobre o Entroido en Xinzo de Limia. En Xinzo de Limia celebras un dos entroidos máis longos de Europa, que dura 5 fins de semana seguidos. Xinzo de Limia sitúase en Ourense e ten 9.699 habitantes. A figura do entroido son as pantallas. Ten unha máscara branca e campás colgadas no cinto. Tamén leva a carauta, o pano, as vexigas, a faixa, os polís, que son as botas, e os lazos. Sabíades que as vexigas das pantallas son vexigas de vaca afumadas e hinchadas? Sabedes cal é a comida que se come no Entroido de Xinzo de Limia? Non, A comida que se come na abundancia ali é o cocido galego. Espero que vos gustase. adeus. Unha cachucha, trouxo o boteiro, morrou. Ola, hoxe os meus compañeiros, Uxío, Abraham, Cintia e Paula e eu, Mario, vamos falar do Entroido en Viana. Entroido? Dirás entroido, non? Non, ali en Viana do Bolo din entruido. E onde é Viana do Bolo? Pois, Cintia, atópase no leste da provincia de Ourense. Xa, cantos habitantes ten? Pois, Uxío, eu imaginei que ten 2.715 habitantes. E que ten de especial o Entroido en Viana? O Entroido é especial porque, a pesar de que sexa unha festa popular antiga, empezou a celebrarse no século XX. Paula, pois, o máis importante é o boteiro. É a figura típica de Viana do Bolo. Podesme dicir as partes do boteiro? Pois mira, na cabeza leva unha pantalla e unhas cintas de sotelo. Na cara leva unha carauta. Na cadeira leva unhas esquinas, que son unhas campás pequenas. De pantalóns leva uns calzóns de calzado, unhas polainas e a monta con un bastón. Bueno, pois hasta aquí a nosa explicación de Viana do Bolo. Paparon todo cocido e non deixaron. Hoxe imos falar de comidas e sobremesas de Entroido. Por que comida imos comezar? Polo locón con grelos. O lacón con grelos é unha comida exquisita típica do Entroido galego e do inverno, E outra comida tradicional de montañas de Ourense é o enrollo botelo. que é a costela de porco adobada, embutida e afumada. E xa está, Non, falta o cocido. o cocido é o prato estrela galego. Os ingredientes son lacón, costela, garabanzos, cacholos, rego. Pois agora comezamos coas sobremesas. Unha sobremesa moi coñecida tamén son as filloas. Que son as filloas? Serven para acompañar o cocido ou de sobremesa. Os ingredientes son leite, ovos, fariña e unha pizca de sal. As orellas son outras sobremesas moi coñecidas en Galicia. A frutilas collen forma de orella. As flores son unha sobremesa moi extendida por toda a península. Fanse con mollo de ferro con forma de flor. Frites en aceite, ben quente, levan ovos e leite. Esquecímonos das rosquillas e as torradas que tamén son típicas destas datas. E ata aquí a nosa explicación de comidas e sobremesas de Entroido. Adeus!